xa hai moitos anos que deixamos de utilizar, sobre todo para o período 1936, primeiros anos 40, a propia palabra, o propio término de represión, porque é un termo que realmente non dá conta do carácter masivo e sistemático da violencia, non? Entón, efectivamente, pois falamos de prácticas de carácter xenocida, masacres, exterminio, porque realmente estamos falando dunha violencia que excedeu o que son os cánones, digamos, tanto da violencia que existía anteriormente ou das formas de conflictividade anteriores, como tamén de formas de violencia que existiron en períodos posteriores, que quizás se axustan mellor a esa idea de represión estatal ou represión dictatorial. Non hai que olvidar que todo o proceso empeza cun golpe de Estado. A nós nos gusta moito falar do golpe de Estado e da violencia golpista, porque unha das cuestións que se encargou de facer o franquismo foi de intentar, de alguma maneira, distorsionar esta idea, a idea da súa ilegitimidade, non? Ilegitimidade de orixe. E é o que explica a necesidade desa enorme violencia. Ao final, o que atopamos na transición é un proceso no cal acabamos aceptando, de alguma maneira, un concepto de reconciliación que está construído precisamente por aqueles que máis interesados estiveron en que non se falara de toda esta violencia fundacional e de toda esta violencia que acompañou o franquismo. Como consecuencia diso, evidentemente as vítimas quedaron, eu creo que moi desamparadas no proceso transicional. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.